Cultivo sostible da auga do río Ulla a través da auga da ría da Arousa, e tamén somos as persoas que bebemos a auga que, como consecuencia do vertido de Arte, vai a diminuir a súa calidade sanitaria. Por tanto, ese foi o motivo fundamental de explicitar aquí, con esta presencia, ese uso público da auga que nos facemos, fronte ao uso privativo e claramente desigual de Arte. Cultivo sostible da auga do río Ulla a través da auga da ría da Arousa, e tamén somos as persoas que bebemos a auga que, como consecuencia do vertido de Arte, vai a diminuir a súa calidade sanitaria. Por tanto, ese foi o motivo fundamental de explicitar aquí, con esta presencia, ese uso público da auga que nos facemos, fronte ao uso privativo e claramente desigual de Arte. Cultivo sostible da auga do río Ulla a través da auga da ría da Arousa, e tamén somos as persoas que bebemos a auga que, como consecuencia do vertido de Arte, vai a diminuir a súa calidade sanitaria. Por tanto, ese foi o motivo fundamental de explicitar aquí, con esta presencia, ese uso público da auga que nos facemos, fronte ao uso privativo e claramente desigual de Arte. Cultivo sostible da auga do río Ulla a través da auga da ría da Arousa. Na xustiza, o dereito de máis de 145.000 persoas que viven nos 11 concellos que baña o río Ulla, máis alá que xa o dixo Xocas como presidente e portavoz da plataforma de defensa da ría da Arousa, do que significa defender os intereses dun sector productivo que pode ver en risco a súa continuidade se este proxecto vai adiante. Por tanto, ese uso privativo da auga é o que levamos ao ámbito legal para que, de alguna forma, esta actuación, de novo ilegal, entendemos que hai un atentado e unha subversión da legislación por parte do goberno galego que está facendo cada día máis que a capacidade que temos nós no ámbito da xustiza de paralizalo é máis lenta da capacidade que teñen eles de consumalo. Parece que son xordos ao clamor unánime e a resposta social contraria a este proxecto, pero tamén a esta forma de facer e de actuar no ámbito do goberno galego. Este recontencioso tamén se suma, como sabedes, a sentenza que a CIGA conseguiu do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza anulando o decreto 102/2023 que privatiza os procedimentos de avaliación ambiental e que ademais pon en evidencia as mentiras de Rueda. Rueda apela que son os técnicos os que decidirán se isto ten que ser unha realidade, pero, como vedes, os propios técnicos xa se encargou o goberno da Xunta e conseguimos nós que o Superior de Galiza desmantelara o intento de privatizar e de buscar que empresas privadas actúen ao ditado de criterios e de decisións políticas tan brutales como as que quere acometer o Partido Popular. A día de hoxe O procedimento está pechado. non hai nada Hasta que se pechado. resolva, ese procedimento non está pechado, aínda que ultrapasen os 18 meses. O que di a Xunta é que non pasa nada porque non se resolva, porque ninguna concesionaria pide a Xunta que arquive o expediente, o que quere que resolva, aínda que sexa máis para dos 18 meses. Agora, que pasa cando hai outra segunda interesada ou terceira parte que o que pide é que a Xunta adique esa auga, é dicir, que non a toque, que adique a usos ambientais e a usos de abastecemento que son os que teñen hoxe, que se descoloca completamente a administración, porque nós non queremos a auga para facer outra pasteira, nin para utilizala, nin para outro uso que non sexa o que está legalmente recoñecido como prioritario polo plano hidrolóxico. Entón, aí créase un conflicto que nós queremos precisamente chamar a atención do tribunal porque entendemos lesionado o noso dereito, que é o dereito público a ter acceso a unha auga que neste momento é un acceso que ten unha espada de Damocles pendente, aínda que sexa fora de prazo, para que a Xunta resolva desfavorablemente ou favorablemente a esta petición.